Estimadísimos, hoxe vamos a falar de importancia de o porqué comemos. É hábito cando nos vamos a consulta a un nutricionista ou un médico que se nos faz un inquérito de que estamos a comer, cuántas calorías comemos, a que horas comemos, e eu non digo que non seja importante, mas lo realmente importante é saber o que nos leva a comer. Sobre todo, cando nós temos peso a máis, é señal de que algo non estamos a facer ben. Claro que nós podemos ter un metabolismo máis lento e ser máis fácil. Mas se nós non tentamos entender que é aquello que leva a comer as persoas, se é tristeza, se é ter saudade de algo, se é cando celebra, se é ao fin de semana, nós non vamos a conseguir facer un planning que sea eficaz para ellos. Así que é moito importante saber exactamente e tentar estudarnos a nós propios que me leva a comer máis, transmitírselo ao médico e ele nos va a ayudar. Teña un fantástico fin de semana.